As familias de Arela saíron á rúa polos dereitos dos seus fillos. Izaron a bandeira do colectivo LGTBI na fachada do Concello de Lugo. Leron un manifesto. No noso estado cúmplense 40 anos das primeiras marchas do orgullo e despregaron unha pancarta co lema Lugo Diverso no Pazo de San Marcos. Así deron comezo as actividades de balde para todas as idades organizadas pola Asociación Arelas coa chegada da Deputación, o Concello e Lugo Monumental. Galiza é a terceira comunidade autónoma de España donde máis agresións físicas, acoso e demais que existe aquí en España co respecto ao colectivo LGTBI, co cal decidimos que, bueno, que Lugo non se podía quedar atrás na visibilidade. Por suposto, a Deputación tiña que participar pues tamén xunto co Concello ou con outras asociacións poñendo sobre todo tamén a dispor a rede museística en elaborar e en traballar nestas accións que tratan pois de visibilizar, de enorgullecernos e de normalizar pois unha diversidade que non creemos que non só hai que respetar, senón que ademais temos que aproveitala para enriquecer unha sociedade na que vivimos e na que queremos vivir. Este domingo, Día do Orgullo LGTBI, na Praza da Soidade, houbo talleres infantís que impartiron alumnos e profesores da Facultade de Formación do Profesorado do Campus de Lugo. E a actividade que trouxemos surdiu dunha nena trans que se debuxou a sí misma dividida en dúas mitades, unha mitade de home e outra mitade de muller. A finalidade é pues, fomentar a empatía, poñerse no lugar do outro e verse tamén desde pois como outra persoa por un momento. Os nenos, ademais de gozar coas actividades da xornada, recibiron diplomas polo seu esforzo. Recibí un diploma del mejor hermano por defender a mi hermana e colaborar en Arelas. Premio a la mejor amiga trans por defender a mi mejor amiga y estar con ella. Aquí todos entendémonos, respetamos tal y como somos. Todos apoyámonos cuando un está triste o otro ven y ánimo. Isto ás portas do Museo de Lugo, mentres no interior e nos outros tres centros da rede provincial, San Paio de Narla, Pazo de Tor e Museo do Mar, pódese visitar a exposición Nosoutros Lugo Diverso. Unha mostra de debuxos, escritos e poemas que estará aberta ata finais deste mes. A programación a prol da diversidade sexual continuará este xoves día 28 cun obradoiro de arte como terapia no museo. E o venres día 30 un coloquio sobre a discriminación e a LGTBI-fobia no deporte profesional. Será a 6 da tarde no Pazo de San Marcos.